Presentámosche o programa Por Talento Dixital Esenciais de Fundación 11 para mellorar as túas competencias dixitais. O mundo dixital está cheo de oportunidades para aprender, inspirarte e compartir cos demais. Comeza desde xa co curso Descubre, consume e comparte contido de calidade no mundo dixital. Deseñado para persoas con discapacidade. Nesta experiencia formativa de 8 horas, aprenderás a identificar en Internet o contido de calidade, a consumilo e compartilo de maneira consciente e responsable, para enriquecer así a túa vida persoal e laboral. Coñece as diferentes fontes de información dixital, desenvolve habilidades para avaliar o contido de forma crítica e aprende a compartilo de xeito efectivo. Estes son os contidos do curso. Perfís dedicados á creación e compartición de contido dixital. Redes sociais. Plataformas para consumir e compartir contido dixital. E prácticas de consumo dixital responsable. Este curso tamén che axudará a identificar oportunidades laborais e empresariais baseadas nas últimas tendencias. Pon en práctica as túas ideas innovadoras e márcate un plan de acción. Mellora xa as túas competencias dixitais con Descubre, consume e comparte contido de calidade no mundo dixital. Apúntate. Chama ao teléfono 91 327 60 60 e forma parte do cambio cara a unha sociedade máis conectada e inclusiva. Actuación enmarcada na iniciativa Xeración D, impulsada por Red.es. Colabora Fundación 11, financiado pola Unión Europea. Next Generation, Plan de Recuperación, Goberno de España.